A SD ten preparada unha nova cita con afección, veciños e familia deportiva. Pasa por unha reunión tradicional acorde con esta época do ano e para cá xa están á venda as entradas. A directiva falounos desta festa que preparan con todo o agarimo. A Sociedade Deportiva Chantada pois, o que pretende ser un club dinámico, non? Empezamos co desfile que fixemos o mes de agosto e agora pois, tocalle un pouco o Nadal, que xa o ano pasado habíamos feito tamén algún tipo de evento, non? E vamos a empezar pois, o día 25, sábado, como agosto, non? Vamos a chamar agosto, inda que máis ben vai ser pancetada, non? Posto que seca, bueno, vai haber bastante problema para conseguir a castaña, pero, bueno, o máis importante é facer a cea, na que por un precio simbólico de 5 euros, pois haberá empanada, haberá tortillas, a panceta, como ben habíamos dito, e, bueno, buscaremos algo máis para complementar todo iso. A parte tiremos música tamén tradicional e intentaremos tamén a última hora pois tira un pouquiño máis de música tamén pois para a xente nova que veña, non? Este evento máis ben está organizado pois sempre o fin é pois intentar recaudar algo para o clube, non? Pero este ao mellor pois digamos xunto ca cea de Nadal pois dous eventos do que máis buscamos pois ao mellor é xuntar a familia toda da SD, dos socios e toda a xente que queira acompañarnos, non? Digamos, desconectar un pouquiño, estar todos xuntos e, bueno, máis que nada, pois vai enfocada neso, non? Para adquirir as entradas poden dirixirse a calquera xogador ou directivo do clube ou acudir ao establecemento comercial Merceditas na Praza de Santa Ana. Xa saben, o día 25, a partir das 9 da noite, festa da SD no Mercado Gandeiro. Incluso o mesmo día, pois ali tamén se poderían coller, non? Pero, bueno, digamos que para adiantar moitísimo traballo, para ter, digamos, unha orientación máis exacta da xente que veña e poder levar o alimento acorde a eso, pois necesitábamos pois, ter unha aproximación, non? Faise con eso, pero, bueno, se alguén a última hora quedara sen ela, que non deixe de vir, que algo sempre haberá, non? Bueno, e xa finalmente que convidar a xente e dicirlle, ademais, supoño que non lle teñan medo frío, porque iso é no Mercado Gandeiro, nun local bastante cerrado, non? Si, a xente que veu o ano pasado xa sabe onde, non? É na carpa que hai na parte traseira do Mercado Gandeiro, non? Que aproveito a ocasión para darlle as grazas a Adega da Veiga, non? Que unha vez máis volve nos deixar o sitio, non? Está totalmente cerrado e, bueno, non vai haber problema de que haxa frío, choiva ou calquer outro problema, non?